Tartaruga versus lebre. O desquite. Por que non botamos unha carreira? De acordo? Morderás o pó, comerás terra, a ver se me colles. Eu vou ao meu pasiño, tuturuturu, tuturuturu, tuturuturu. Eu son moito máis rápida que a tartaruga. Podo botar unha soneca e aínda terei tempo de gañar a carreira. Creo que xa dormín dabondo. Sóbrame o tempo para chegar de primeira. Oh, non pode ser. Gañoume. Como chegou antes? Non o podo aceptar. Quero o desquite. Vale, por que non? Esta vez gañarei eu. Non podes facer iso. Non podes ir voando en avión. Vale. Non podes usar ningún vehículo con motor. Vale. Non podes montar en nada que teña rodas. Vale. Tampouco podes ir nun barco. Vale, pois non vou. E non podes axudarte de ningún outro animal. Vale. A tartaruga xa non pode gañarme. Agora é a miña quenda. Alá vou. Véxote na liña de meta. Oh, non pode ser. Volveume gañar. Como pode ser isto? Non entendo nada. Irmá, gañamos. Sí, conseguimos. Pero que pasa aquí?